Ola, benvidas, benvidos unha tarde máis ao noso curso de Lingua e Cultura Galegas. Como xa ven sendo habitual, como facíamos antes deste parón do verán, e despois desta primeira sesión que tivemos de setembro con o noso convidado maravilloso Quique Peón, hoxe volvemos retomar a dinámica que tiñamos anteriormente. Polo tanto, temos un vídeo de introdución que nos vai guiar de algunha forma aos contidos desta sesión. O vídeo de hoxe lévanos directamente a San Salvador, no Concello de Santa Comba, onde imos escoitar e imos ver tamén a unha muller excelente, patrimonio da nosa música e cultura e lingua tamén galegas, chamada Concepción Mouro. Concepción Mouro foi unha das primeiras mulleres mineiras aquí en Galicia e é importante neste caso, aparte de pola súa figura en xeral, neste caso da tradición oral e musical galega, é importante porque conta cunha memoria prodixiosa e segue tocando a pandeireta e as cunchas e posúe na súa memoria pois moitas cantigas, moitas cancións e moitas formas de tocar e bailar como a regueifa tamén. Así que, dentro vídeo para que poidades desfrutar de Concepción Mouro. Que viñan aquí os mineiros a mina. E había un de Negreira. E cantaba, e tiña unha prima. E de lediña reviraba esa garganta. Parece que é unha gaita gallega. Mellor que a gaita. Aí Nostra Señora da Barca, aí ten o andar miudiño. Quen me dera dir con ela, hai media legua de camiño. Sentindo ben que andando, eu no camiño sincero, eu furtiva o esperando. Ai la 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 la, ai la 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 la. Mostras de San Salvador, o domingo van a misa, entran por la porta grande y vai a flor de Galicia. Ay la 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 la, ay la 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 la. Unha noite no muiño, outra na pegadura, esta vida meu cariño eu non a podo levar. Ay la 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 la, ay la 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 la. Excelente o vídeo de Concepción Mouro, espero que desfrutarades da súa achega e precisamente nós tamén nos imos mover en Santa Comba ou preto, en concreto ímonos mover a San Salvador de Padreiro nesta tarde, precisamente en Santa Comba, non preto, senón aí, ali mesmo nese concello, e estamos na provincia da Coruña, neste caso. A onde pertence San Salvador de Padreiro, Santa Comba, polo tanto tamén este vídeo de Concepción Mouro, pertencen á comarca dos Xallas. E neste caso contamos cos seguintes lugares dentro desta comarca. Temos Santa Comba, temos Mazaricos, temos Dumbría e temos Vimianzo. Por se alguén está interesada ou interesado en deixarse caer
por Galicia, por algún destes lugares dos que estamos percorrendo ao longo destas tardes de martes, direivos que como lugares de interese destacamos nesta comarca a fervenza do Ézaro, da que falaremos ao longo desta sesión tamén un pouco máis por o miúdo, o Monte Pindo, o Castro de Borneiro, o Castelo de Vimianzo, por exemplo, ou a Ponte Romana de Brandomil. Pero tamén debemos destacar a riqueza paisaxística que existe nestas zonas, a infinidade de rutas de sendeirismo e demais que nos poden permitir non só coñecer Galicia, senón tamén desfrutar da natureza, dos animais, das árbores e dun paseo alegre ao aire libre. Nas festas e celebracións, esta última parte da diapositiva, destacamos a festa do bolo do pote ou a festa da faba. Tamén máis tradicionais, as festas do Carme do Ézaro, por exemplo, ou outras moitas que se celebran ao longo do ano nesta comarca. Quero reparar brevemente na primeira, na festa do bolo do pote, que non sei se coñecedes o que son os bolos do pote, podedes aproveitar para facer unha achega a través do chat e dicirme se os coñecedes, se non, e despois podemos falar na parte do coloquio sobre isto. Non fagades trampas e non busquedes en internet para acertar coa resposta, senón que se trata de facer un coloquio distendido e compartir producións, neste caso, en lingua galega. A diapositiva está acompañada por esa imaxe que vedes aí na esquerda, que é unha imaxe dunha das rúas e da igrexa de San Salvador de Padreiro, e non perdades, como sempre, a oportunidade de pasar por estes lugares se tedes ocasión nalgún momento. Pasamos directamente ao bloque de Lingua e Sociedade, como xa ven sendo habitual. Tiramos, como sempre, algúns datos. San Salvador de Padreiro, neste caso, pertence ao bloque occidental. Seguro que isto xa o ides sabendo porque xa levamos moitas sesións falando deste apartado de Lingua e Sociedade, e sobre o bloque occidental xa falamos abondo nalgúnas sesións anteriores. Se queredes consultar as cuestións das que falamos en sesións anteriores ou os materiais cos que traballamos, estes materiais que temos hoxe aquí, cos que traballamos tamén nas outras sesións, sabedes que estedes sempre disponibles na páxina web de Galicia Aberta, Aula Galicia Aberta, no curso do 2025. Con todo, San Salvador de Padreiro, como vos dicía, pertence ao bloque occidental e destacamos como dous rasgos máis distintivos ou dous trazos, mellor dito, máis distintivos do bloque occidental, diferentes, non os que xa viñemos falando anteriormente, destacamos que esta comarca dos Xallas, non só Salvador e San Salvador, senón toda a comarca dos Xallas, ten unha forte influencia da área bergantiñá e da área fisterrá, precisamente pola súa proximidade. Polo tanto, destacamos que esta zona é unha zona, a comarca en xeral, como vos digo na diapositiva, de fala de transición, no sentido de que é claramente pertencente ao bloque occidental, pero ten fortes afinidades con outras áreas citadas anteriormente. Polo tanto, imos atopar na fala da área da comarca dos Xallas, imos atopar na fala tamén de San Salvador trazos claramente do bloque occidental, como dos que xa falamos en algunhas ocasións, como poden ser a geada, moi marcada neste caso, e imos ter noutros puntos da comarca algúns trazos que pertencen non esencialmente ao bloque occidental, senón a outras áreas como poden ser a Fisterrá ou a Bergantiñá, da que xa falamos tamén aquí nalgúnas outras ocasións. Non sei se lembrades o vídeo que acabades de ver, pero o mellor, se queredes volver reparar nel cando teñades máis tempo, en ocasións vindeiras ou o que sexa, podemos ver marcados trazos da fala deste bloque e algúns trazos, tamén desta fala de transición da que estamos falando. Pasamos á seguinte diapositiva, onde vos traio un pouco de vocabulario. Neste caso, imos falar dos oficios. Cada vez sabedes que imos tratando novos termos, novos temas, e, polo tanto, imos aumentando ese vocabulario que estamos traballando en lingua galega. A miña recomendación, que creo que xa o fixen, igual xa a fixen nalgúna ocasión, a miña recomendación é que poidades, ao mellor, agrupar todos estes termos léxicos, non todo este vocabulario do que estamos falando aquí, e que o poidades agrupar o mellor nun único documento, que fagades, ocórreseme, un PDF, un Word con este vocabulario que tendes aquí, e así sempre ides a ter máis a man para cando queirades botar man precisamente del.
Con todo, retomo o que estaba dicindo ao comezo da diapositiva, dicía que vos traemos vocabulario sobre os oficios. E aquí temos nesta diapositiva 10 oficios, empezan por electricista, que sería a persoa que se dedica pois a arreglar, non, ou a instalar as cuestións eléctricas de cableado e demais. A palabra electricista, fixadevos que non ten cambio de xénero, é dicir, podemos dicir que é un electricista home neste caso ou unha electricista muller, por exemplo, non hai cambio de xénero, polo tanto, aínda que o substantivo neste caso remate en a, non significa que sexa unha palabra feminina, senón que pode ser o electricista ou a electricista. Non poderíamos cambialo, isto en realidade coincide co español, pero vaya, que non poderíamos cambialo por electricisto, vale? Temos na seguinte imaxe garda de seguridade, o mesmo, neste caso, trátase dun substantivo que non ten dunha construcción substantiva, non neste caso, unida por unha preposición. Neste caso non hai oposición xenérica, é dicir, é garda de seguridade sexa home ou muller, e pasamos directamente á carteira, que sería a persoa que se encarga de repartir o correo neste caso, non? Aquí chamámoslle carteira porque a que aparece na imaxe é unha muller, pero se na imaxe aparecera un home, se fora un señor, un home, un rapaz, o que se dedica a este oficio, chamaríamoslle carteiro. Fixadevos que neste caso sí que temos flexión de xénero e faise como habitualmente. Para o feminino utilizamos unha desinencia a e para o masculino utilizamos a letra o. Carteira ou carteiro. A curiosidade é que carteira coincide con outro substantivo que define ou que trata de definir, non, o lugar onde guardamos pois cartos, por exemplo, pero neste caso designa un oficio. Na seguinte imaxe temos unha recepcionista, o mesmo que os substantivos anteriores, o primeiro e o segundo, non temos cambio de xénero. A recepcionista, neste caso, ou o recepcionista, serían as persoas que están nun lugar físico, non, para dar a benvida, para dar indicación sobre como registrarnos, por exemplo, nun hotel, nun lugar no que necesitemos indicacións, non, para nos registrar neste caso. Na última imaxe da primeira fila temos a figura da coidadora ou do coidador. Neste caso sí que hai flexión de xénero, aquí está marcada, coidador ou coidadora, e facémolo un pouco diferente a cuestión de carteiro e carteira, porque no caso de coidador non temos lexema final, é dicir, coidador non leva un o, non, engadido, senón que remata directamente nese R. No caso de coidadora, engadimos unha final e xa teríamos a flexión de xénero completa. Unha persoa coidadora, pois como se ve tamén na imaxe, sería esa que dota, non, de coidados, de coidados necesarios para a subsistencia, pois a outro alguén. Ben pode ser, como nesta imaxe, unha nena ou un neno pequeno, ou ben pode ser unha persoa adulta ou unha persoa anciá. Pasamos á fila de baixo, temos limpador ou limpadora, mesma flexión de xénero que tiñamos con coidador ou con coidadora, referímonos con limpador ou limpadora a unha persoa que se dedica profesionalmente, non, a quitar suciedade, a limpar, a poñer as superficies non os lugares decentes para que poidamos habitar neles. Temos na seguinte imaxe, a segunda fila, a figura de albanel. Neste caso temos albanel que se utiliza técnicamente, como acontecía co caso de xuiz, para os dous xéneros, o albanel ou a albanel. É certo que as mulleres nesta profesión son bastante residuais, polo tanto, aquí o que temos é un marcado masculino, sobre todo en toda a profesión, polo tanto non temos unha flexión de xénero marcada na palabra. Se quixeramos, referirnos a unha muller que é albanel, diríamolo así, a muller albanel ou a albanel. Podemos ver nalgúns lugares que xa se empeza a dicir albanela, pero isto non é aínda unha realidade, digamos, recollida lexicográficamente. Temos na seguinte imaxe a figura da mestra ou do mestre, esa persoa que ensina, que mostra coñecementos a outras persoas. Pasamos, a flexión de xénero, fixadevos que en mestre masculino, o masculino márcase cun E, sabedes que en galego a flexión de xénero masculino pode ser con un E ou con un O, en este caso faise con E, e no caso do feminino sempre ven sendo un A, se que o hai.
Pasamos á seguinte profesión, que sería de doutor ou doutora, o mesmo que acontecía con outras profesións como coidador, no masculino temos un remate en OR e para o feminino engadimos un A. E pasamos á última, que sería a figura do enfermeiro ou da enfermeira, que ten a flexión de xénero típica, para o masculino un O e para o feminino un A. Tanto doutor como enfermeiro, ou doutora e enfermeira, son esas figuras que se ocupan dos coidados, non, das persoas dentro dos centros hospitalarios ou dos centros de saúde en xeral. Pasamos á seguinte diapositiva sobre oficios, xa para rematar, temos aquí os 8 últimos e na primeira fila temos abogado ou abogada, flexión de xénero tradicional, digamos canónica, un O para a figura masculina, un A para a figura feminina. Como dato importante, fixadevos que abogado en galego escríbese con V, en contraposición ao que podemos atopar en español, que sabedes que o escribimos con B. Non é unha falta de ortografía, senón que é un apegarse ao étimo latino. Sabedes que vamos contar así unha breve historia para distender un pouco esta parte da clase tan teórica, non? Sabedes que normalmente as palabras que utilizamos no día a día e as palabras escritas, non tal e como as coñecemos no día a día, veñen normalmente do latín. Esa é a fonte primaria, non, da que tomamos a escrita as nosas palabras, pero tamén hai outras fontes ou hai outras formas, hai outros lugares, non, dos que recollemos esta utilización das palabras do léxico. Eses lugares son documentos de épocas pasadas, pois documentos históricos, escritos, non, esencialmente, onde se recollen palabras que estaban en circulación xa en diferentes épocas históricas. Esta chapa a que ven, non? A que en lingua española escribimos abogado ou abogada con B debido técnicamente a unha falta de ortografía, a que nos textos históricos se estaba recollendo, se viu recollendo ao longo do tempo abogado ou abogada con B, con unha non se sabe se con unha B ou con un V que parecía unha B, pero foise recollendo ao longo, foise facendo tradición, non? De recollerse esa palabra con B. Cando o étimo latino provén de ad vocatum, é dicir, a preposición ad máis vocatum, e ese vocatum sería sempre escrito con V, polo tanto, o seu o máis correcto, se queremos apegarnos, como normalmente facemos, se queremos apegarnos a ese étimo latino, abogado e abogada deberán ir con V. No caso do galego, sí que se recolle con V, dende hai xa bastantes anos, por iso non é unha falta de ortografía, senón que é un apegarse ao latinismo neste caso. Non recoller pois ese cambio ou esa falta de ortografía histórica, se queredes facendo así un pouco de brocha gorda, que se fai noutros idiomas. A cuestión de abogado e abogada con B ou con V, que se fai tamén noutros idiomas, noutras linguas románicas, non é un caso illado, é dicir, hai moitos casos deste estilo de palabras que se van recollendo en documentos históricos de determinada forma e acaban por se escribir así, cando ao mellor vamos ao étimo latino, pois escribían de outra forma. Queda aí para que saibades tamén como curiosidade. Abogado ou abogada, tamén flexión de xénero canónica, mecánico, mecánica, que sería esa persoa que se encarga de arreglar ou de arreglar e tamén, o mellor, elaborar, non? Aparellos mecánicos, aparellos que levan, pois, pezas mecánicas ou coches, por exemplo, tamén. A profesión de mecánico ou mecánica ten tamén unha flexión de xénero tradicional, o para canónica, perdón, o para o masculino, a para o feminino. Pasamos a panadeiro ou panadeira, que serían esas persoas que traballan pois elaborando pan, empanadas e demais produtos de panadaría. Ten unha flexión de xénero tamén común, como as que estamos vendo aquí nesta diapositiva, e o mesmo acontece con carpinteiro ou carpinteira, esa persoa que se dedica a elaborar elementos en madeira, dende escaleiras ata ventás, mobles, etc. Tamén mesma flexión de xénero, igual que noutras que veremos abaixo, pero non no caso de pintor ou pintora, que vos iba a dicir que funciona igual, pero non. Pintor ou pintora, que tedes aí na segunda fila, a primeira imaxe da segunda fila, funciona exactamente igual que doutor ou doutora ou algunha outra que vimos na diapositiva anterior. Para o masculino rematamos en OR e para o feminino engadimos un A, pintor, pintora, persoa que se dedica a pintar en xeral.
Pasamos a funcionario ou funcionaria, volvemos á tradicional flexión de xénero, o para masculino a para feminino, e unha persoa funcionaria é aquela que está empregada, non, nos servizos públicos en xeral, é dicir, unha persoa funcionaria pois pode ser dende unha mestra ata un conserxe ou unha conserxa que ou unha persoa celadora, non, dun hospital, por exemplo. Pasamos á penúltima, sería a palabra modista. Históricamente só tiñamos modista, cada vez temos máis incorporación masculina a este sector, polo tanto tamén temos modisto. A flexión de xénero faise mudando o A polo O. Persoa modista, a que elabora traxes, roupa, a que fai arranxos tamén das nosas vestimentas, non? E por último temos peiteador ou peiteadora. Neste caso, facemos alusión a esa persoa que nos corta o cabelo, por exemplo, que non lo peina, que non lo tingue, se así fora o caso, e no caso do masculino temos tamén esta técnica que xa imos topando familiar, non? Peiteador rematado en OR para o masculino, peiteadora engadimos un A para o feminino. Se tedes dúbidas ou calquera pregunta sobre estas diapositivas de vocabulario, podedes formulalas polo chat. Se non, se vos ocorren máis adiante. Lembrade que tedes ferramentas lexicográficas o voso dispor de forma online, neste caso, que vos poden axudar moito a resolver dúbidas relacionadas co vocabulario. Ferramentas lexicográficas de uso común, pois, por exemplo, as que recomendo sempre, o Portal das Palabras ou directamente o Dicionario da Real Academia Galega. Calquera dos dous son dicionarios en liña que vos van axudar a atopar significado a palabras en galego das que o mellor descoñecedes, non? A que nos estamos a referir. Pero, repito, nestas tardes que temos aquí, que compartimos, que temos un rato despois, pois igual podedes facer as dúbidas a través do chat e vemos como resolvelas, se non son eu, pois entre todas e entre todos. Pasamos a outro tema, deixamos o vocabulario á parte e imos falar un pouco das lendas da comarca de Xallas. Xa sabedes que en Galicia nos encanta a tradición oral, para mostra un botón, que se diría tradicionalmente, porque este curso, esta edición deste ano, precisamente se centra ou se guía por esa importancia tamén da tradición oral, das cantareiras, de como foron mulleres que mantiveron a nosa lingua, a cultura e a tradición galegas, non? E dentro desta tradición e cultura galegas hai unha peza tamén moi importante, múltiple, de moitas caras e que existe en moitos lugares, que son as lendas. Sobre lendas, aínda non falamos aquí demasiado, sí que falamos de algunhas concretas que xa falamos en sesións anteriores, pero precisamente na comarca do Xallas existen moitas lendas que podedes buscar pola rede ou podedes consultar en libros ou ao mellor tedes algunha persoa que vive por esta comarca e vos pode contar algo relacionado, pero eu trouxenvos unha que me gusta especialmente porque trata da fervenza do Ézaro. E se non coñecedes a fervenza do Ézaro, pois é tamén un aliciente para que se tedes ocasión que a vaiades coñecer. En este caso, na comarca do Xallas, como vos dicía, aínda que existen múltiples lendas, vamos traer hoxe unha que se sitúa concretamente na fervenza do Ézaro, que se afirma, que se di, que popularmente dice que existe baixo as augas da fervenza do Ézaro que vive unha serpe xigante. Que acontece con isto? Pois unha lenda sen máis, non? Pero dice que as augas da fervenza do Ézaro, como son unhas augas moi especiais, por qué? Porque son as únicas de Europa que caen directamente ao mar, pois dice que ao ser tan especiais, isto é debido a unha orixe mítica, non? Entón, esta orixe mítica ou esta orixe de lenda sería que foi San Pedro ou foi San Xoán, segundo a lenda que consultedes, ou segundo o lugar no que vos conten esta lenda, dice que foi San Pedro ou San Xoán quen
para librar a poboación deste lugar dunha serpe malísima que habitaba por ali e que atemorizaba non só as persoas, senón tamén os animais, comía os animais, atemorizaba os nenos, as nenas e as persoas, pois viu San Pedro, neste caso San Pedro ou San Xoán, repito, bendeciu o lugar e dixo que ia levar, ia sepultar esa serpe tan malvada debaixo da fervenza do Ézaro. Entón, que nesa gran caída que ten a fervenza, nesa caída xusto onde desemboca, digamos, nese final, atópase unha guarida, un lugar onde se resgarda por orde de San Pedro esta serpe maliciosa, non? Entón, nesta lenda, arredor desta lenda, xiran moita tradición oral popular, non? E dice que nas noites de lúa chea, son as noites de lúa chea, pode escoitarse o sibilo da serpe, é dicir, como se vai movendo a serpe, misturado, neste caso, co estrondo da auga, que fai bastante ruído. E di que quen se atreva a mergullarse, neste caso, nesa época, non nese momento, nesas augas da fervenza, pois que vai atopar un tesouro, que vai atopar moito ouro directamente. Pode atopar moito ouro ou non o sabemos, pero sobre todo pode arriscar a vida, así que mellor que non experimentemos con estas cuestións polo que sexa. Repito que arredor da comarca do Xallas existen moitas lendas de tradición, pois, oral, que se foron difundindo de forma oral, pero tamén existen pois moitos relatos escritos xa onde se recollen ou onde se basean historias nestas magníficas lendas. Pasamos a un para saber máis, xa estamos entrando no final desta primeira parte. En este para saber máis, despois deste impás mítico de lenda, pois vou vos contar como expresar necesidade. Necesidade en galego podemos expresalo esencialmente de dúas formas. Por unha banda, co verbo necesitar máis un verbo en infinitivo e por outra, co verbo necesitar que máis, é dicir, necesitar máis que, é un verbo en presente de subxuntivo. Neste caso, necesitar máis verbo en infinitivo, estou na primeira destas opcións. Pois un exemplo que tedes aquí, necesito poñer unhas solas novas aos zapatos. Ou, pronominalizando este verbo en infinitivo, temos necesito poñerlle eu unhas solas novas aos zapatos. Podedes cambiar este poñer por calquera outro verbo en infinitivo. De feito, anímovos a que fagades as vosas propias producións contándome pois cousas que fixéstedes ou que tedes que facer ou que necesitades facer a través do chat. Necesito máis poñer e os complementos que queirades. A outra das opcións, a seguinte que temos aquí na diapositiva, sería o necesitar que máis verbo en presente de subxuntivo. E aquí temos un exemplo que tamén vos traio rápido. Necesitades que o canteiro vos faga unhas pedras para esa esquina, por exemplo, ou podemos mudalo por calquera outro, perdón. Necesitades que o canteiro, necesitades que a profesora vos deixe sair 10 minutos antes hoxe da clase. Non, mentira. Podedes practicar con calquera das dúas opcións que tedes aquí e podedes tamén incorporalas ao voso vocabulario, ao voso coñecemento, neste caso de lingua galega. E para seguir sabendo máis, imos falar tamén dos pronomes interrogativos. Esencialmente, utilizamos que ou quen tamén e cal ou cales. Que ou quen, a verdade é que aquí só vos recollín o que, pero tamén podemos falar do quen. Que é o pronome interrogativo por antonomasia, o máis coñecido, o máis utilizado, e o que máis información normalmente nos vai a chegar cando elaboramos unha pregunta con el. Por qué? Porque o que empregámolo en preguntas abertas con ou son referencia a un sustantivo en concreto. Neste caso, que é un pronome interrogativo que non se acentúa en galego. Fixadevos que isto difire con castelán, por exemplo, que sí que o acentuamos, sí que cando temos o pronome interrogativo que, ou como, ou quen, ou cando, en español falo, sempre os interrogamos, e tamén cando son os exclamativos, pero no caso do galego non levan acento, vale? Polo tanto, un exemplo de unha pregunta con que che gustaría ser de maior, por exemplo, ou que che gusta máis, as laranxas ou os limóns, por exemplo. Outro exemplo de interrogativos é o que temos aquí no seguinte punto, que sería a utilización de cal ou cales. Tampouco ningunha delas se acentúa, igual que acontecía co caso do que.
Como utilizamos caroucales? Pois utilizámonos cando preguntamos por algo ou por alguén dentro dun conxunto, normalmente para propoñer unha escolla ou exclusión, é dicir, destas cuestións, cal che gusta máis? Ou destas froitas, cales son as túas favoritas? Un exemplo que vos traigo aquí, destes traballos, que che indico, cal prefires facer? Podedes tamén incorporar esta nova ferramenta ou estas novas skills, non? Utilizando así vocabulario en inglés que sempre lle dá un toque máis internacional aos vosos coñecementos sobre lingua galega. E chegamos ao final desta primeira parte teórica, e traémosvos unha recomendación. Como hoxe falamos dos oficios, traémosvos a recomendación da páxina web de Artesanía de Galicia. Sabedes que a artesanía en Galicia é un motor tamén económico, un motor fundamental para a nosa contorna e para o noso ser, non? Como persoas que viven tamén moi apegadas á artesanía. Neste caso, a páxina web está escollida, está traída aquí, porque é unha páxina web fascinante, como a verdade, todas as webs que vos traemos que están, ademais, organizadas non dende a Xunta de Galicia e demais, están moi ben pensadas para ser moi interactivas, moi visuais e para que teñades toda a información necesaria á man. Pero de todas as páxinas web que trouxemos aquí ao longo do curso, esta creo que é unha das máis visuais e das mellores para achegarnos de cerca ao oficio da artesanía, non? E a como se elabora a artesanía en Galicia. Esta captura que tedes aquí é da revista Obradoiro da Artesanía, que podedes acceder a ela a través da páxina web da Artesanía de Galicia, pero tamén podedes acceder a outras moitas cuestións que podemos ver na seguinte parte da sesión. Porque agora tócanos, como sempre, pois dar fin a esta primeira parte e transicionar a esa parte de coloquio cun vídeo. Un vídeo maravilloso que nos chega, neste caso, da agrupación Aires da Terra, que ven da Hermandad Gallega de Valencia en Venezuela. Sen máis, espero que desfrutarades desta primeira parte e, sobre todo, que desfrutedes agora deste vídeo. Ata dentro dun intre. Hai que afilala, a navalla de Pepe non corta nada, corta bastante, ten cuidado meniña co estudiante.
Ben, pois despois deste maravilloso vídeo xa volvemos estar aquí. Primeiro coloquio despois do primeira parte de coloquio, non? Despois do parón das vacacións, e espero que teñades moitas cousas que contarnos entre nós. Podedes tamén aproveitar pois para comentar coas compañeiras e cos compañeiros que tal vos foi nestes meses de verán, aínda que sei que xa nos vimos a semana pasada, pero non tivemos ocasión, non, de poñer en común as experiencias pasadas e demais. Como vos dicía, antes de dar paso ao vídeo, na nosa parte de recomendación destas clases dos martes, pois hoxe deixábamos vos nos materiais que tedes disponibles para consultar na páxina web de Galicia Aberta, que aproveito pois para recordar que na páxina web precisamente de Aula Galicia Aberta, no curso do 2025, neste no que estamos aquí agora, tedes sempre todos os materiais que utilizamos na clase en formato PDF para que poidades descargalos e volver consultar pois as diapositivas, pero tamén podedes volver consultar os vídeos, as leccións, digamos, das que falamos aquí. Non só as leccións, senón tamén os formatos de entrevista, como os da semana pasada, por exemplo, como eses convidados e convidadas especiais que temos unha vez ao mes. Entón, na parte, recapitulando un pouco, nesa parte de recomendación da que vos falaba antes de dar paso ao vídeo, tiñamos esta páxina tan chula que seguro que xa estades vendo por aquí, e se non o facedes, farémolo nun intre, unha páxina moi chula, como vos dicía, de Artesanía de Galicia. Esta páxina, aparte de ser moi visual, é, como sempre, pois un contido magnífico para non só seguir aprendendo galego como lingua, senón tamén para empaparnos, non, da cultura tamén galega. Aquí tedes, por exemplo, o que me interesaba era esa revista que saía, que tedes aquí, Revista Obradoiro de Artesanía, que podedes consultala. É unha publicación anual, como vos di aquí, da Artesanía de Galicia, e tedes o número disponible da Revista Obradoiro de Artesanía nesta páxina web. Podedes descargala facendo clic aquí nestas ligazóns que sempre vos aparecen pois aquí, aquí onde estou pasando o rato agora mesmo. Podedes descargala e, por suposto, aparte de servir como material para saber máis sobre a artesanía magnífica de Galicia, pois tamén serve como material lingüístico, neste caso, para aprender ou consultar vocabulario, por exemplo. A parte diso, tedes unha parte máis interactiva, que pode ser esta dos obradoiros, por exemplo, para coñecer os obradoiros que existen, algúns dos obradoiros artesanais que existen en Galicia, que están adscritas á Artesanía de Galicia. Podedes visitar os seus perfís de cada unha destas persoas. Por exemplo, podedes entrar no taller de coiro de Rapa, ou podedes entrar na zoqueira que tedes por aquí en Elena Ferro, por exemplo, ou podedes vir aquí máis para baixo e consultar a parte dos oficios. Podedes darlle directamente a ver todos, por exemplo, esa é unha recollida, non, dos oficios que están inscritos en Artesanía de Galicia. Podedes ver as maravillosas creacións artesanais que se fan, ou directamente pois podedes ir vendo un a un como vos vai presentando a páxina web. Igual estou indo un pouco rápido, pero sabedes que o mellor para explorar este tipo de recursos é que fagades clic nesa ligazón que queda na páxina, na diapositiva de recomendación, que sempre está enlazada na palabra recomendación, e que pois fagades vos as vosas probas e fagades vos as vosas investigacións, non, por aquí. Fixadevos que, por exemplo, en xoias e bixutería, por exemplo, temos aquí, a ver se nos carga, senón, pois, para que os saibades soamente. En calquera destas, tanto textil e moda, ou cerámica e olería, ou calquera delas, se lle dades a visitar oficio, por exemplo, sempre podedes ir a unha parte, agora voume perder, sempre podedes ir moitas veces, non sempre, pois podedes ir ás páxinas propias dos obradoiros e dende aí pois consultar os seus produtos, por exemplo. Fixadevos que esta acábame de dar fallo. Pero nada, o dito, para non seguir enredándovos por aquí, que saibades que tedes esta maravillosa páxina de Artesanía de Galicia, que ademais non pode ser máis bonita, e que serve pois para esas dúas cousas, tanto para seguir explorando a cultura como a lingua galegas.
E sen máis, que vos vou ocupar absolutamente todo o tempo de coloquio falando das miñas cousas, pois, sen máis, invítovos a que participedes do chat e nos contedes algo nesta tarde. Creo que só vexo os saúdos, boa tarde, que nos din por aí. Eu creo que xa sabedes moito máis que saúdos. Entón, pois, é cuestión de que lle volvamos coller o truco, non? A dinámica a estas sesións e que poidamos tamén pois aproveitar estas tardes para pois poñer en práctica todos os coñecementos que temos sobre lingua galega. Non sei se algunha ou algún de vos, e agora fago vos unha pregunta para que vos animedes a participar, non sei se algún ou algunha de vos se puido pasar durante, pois, por exemplo, o mes de agosto ou o mes de xullo por Galicia, non sei se tiveste desa ocasión de vir facer algunha excursión por aquí, e se así foi, pois queremos saber máis, entón aproveitade para dicírnolo polo chat. Eu estou pendente de se entra algún comentario novo por aquí, pero creo que se non estades nada animadas ni nada animados aínda. Bueno, non pasa nada, porque todos os comezos son sempre bastante complicados. Entón, volver ás dinámicas que tiñamos en xuño, agora na primeira, segunda, non, semana de setembro, sei que é bastante complicado. Que máis vos quería dicir? Que máis vos quería dicir por aquí? Creo que xa volo comentei antes, pero nos materiais descargables, estes que tedes na página web de Galicia Aberta, vedes que sempre seguimos unha mesma estructura, non? Entón, nesa parte que temos de, pois, por exemplo, de sociolingüística, igual son as partes que máis nos van quedando porque son as máis repetidas, pero dende hai unhas sesións, dende un tempo a esta parte, non? Dende hai varias sesións ata o día de hoxe, xa estamos recompilando unha parte importante de vocabulario. Entón, nesa parte de vocabulario, nesa parte que imos deixando por aí nas diapositivas de vocabulario, a miña recomendación é sempre que, o mellor, pois pasedes esa diapositiva, ese vocabulario a limpo, a unha lista que vos teñades máis á man e así non tedes que andar consultando cada unha das leccións para ver, pois, por exemplo, o vocabulario dos oficios, ou o vocabulario de tempo meteorolóxico, ou o vocabulario sobre verbos, conectores e demais. Creo que isto vos lo dixen en algunha ocasión, pero como setembro sempre é mes de novos comezos e de volver repetir pois algunhas cousas que seguro que xa sabemos, non está mal que o teñades por aí. E aproveitando esta cuestión que vos digo sobre o vocabulario e demais, lembradevos de que, aparte de eses recursos, non, de vocabulario, de leccións e de materiais que tedes para o voso dispor na página web de Galicia Aberta, aparte diso, temos falado tamén nalgúnas sesións sobre ferramentas lexicográficas que vos poden servir de gran axuda para resolver dúbidas fáciles a priori sobre vocabulario en galego, por exemplo, ou sobre conxugacións verbais tamén, por exemplo. Ferramentas lexicográficas máis utilizadas, normalmente o dicionario da Real Academia Galega, que sería un dos dicionarios en liña, non, que máis utilizamos, seguro que o tedes máis que controlado. Nese dicionario hai unha cuestión importantísima que podedes buscar, pois, por exemplo, un verbo e podedes conxugar en todos os tempos verbais, pero este non era o tema, senón os recursos en sí. A parte do dicionario da Real Academia Galega, temos outras ferramentas lexicográficas, como poden ser, pois, por exemplo, o Portal das Palabras ou calquera outro dicionario en liña que poidades ter por aí. Como recordatorio ou como recomendación ou como consello, se queredes, tanto o Dicionario da Real Academia Galega como o Portal das Palabras, por exemplo, teñen unha versión de descarga de app nos vosos dispositivos móviles, así que se non tedes excusa, pois para tamén conectarvos dende o móvil e ver pois esas dúbidas que temos sobre léxico ou sobre vocabulario. E, por suposto, tamén tedes estas sesións dos martes, nesta última parte máis extendida, non? Onde podemos, pois,
preguntar cuestións e ilas respondendo aquí nestes minutiños. Temos algúns comentarios e dignos. Primeira clase para min dende Argentina. Abrazo grande para todos. Pois abrazo grande tamén para ti e benvida. Benvidas todas esas persoas que vos animades hoxe por primeira vez a acompañarnos nestas sesións dos martes. E dignos noutro comentario. Estiven en España e quixen ir a Galicia, pero estaba complicado cos incendios. A verdade é que, pois sí, unha mágoa, non me dei de conta que precisamente o mes de agosto non foi o mellor mes para nós aquí con todos os incendios. Bueno, é unha triste realidade que se repite, pois, con máis frecuencia da que nos gustaría, a verdade. Entón, pois, se alguén se lle truncaron os plans con estas desgrazas medioambientais, non? Pois xa o sentimos, moito o sentimos tamén dende aquí, o terrible agosto que pasamos. Boa tarde, teño moita gana de andar por Galicia a ver a meus primos. Pois nada, familia que tamén tedes por aquí, animádevos a pasarvos por aquí para volver retomar eses lazos familiares de forma física neste caso e sobre todo para presumir de todo o galego que sabedes agora que sodes alumnado avanzado de lingua e cultura galegas. En agosto estou tomando clases de cultura galega e ao final non puiden chegar. Será para a próxima vez. Bueno, pois a próxima vez obviamente estaremos encantadas e encantados de que vos pasedes por aquí, que paseedes tamén polos nosos lugares, montes, vilas, cidades e demais, e povos, para que vos empapedes tamén físicamente, non, de Galicia. E temos outro comentario, meus 4 avós galegos da Coruña e Lugo, viquiños tamén por aí, e simplemente apunte léxico ou gramatical, mellor dito, lembradevos que avós, tanto para o plural, que sería os avós máis as aboas ou aboas, tamén en plural para o feminino, ou para avó, aboa en masculino, en feminino singular, sempre o escribimos con V. Neste caso, que alguén falaba por aí de portugués, neste caso, igual que avó en portugués, nós tamén o escribimos con V. Fixadevos que falábamos tamén de faltas de ortografía, de Bs e de Vs, non? Na parte anterior, en outras sesións que temos compartido por aquí, esta tamén é unha diferenciación que se contrapón de alguna forma o castelán. Abuela e abuelo, no caso do español, escríbense con B, e nos aquí, no caso do galego, avó e aboa, que sí que temos flexión de xénero tamén, avó para masculino, aboa para feminino, avós para, un pseudo masculino xenérico e aboas para un feminino plural, pois escríbense sempre con V. E temos algunha cousa máis por aquí que di... Dende Uruguai, un saúdo, pois un saúdo para ti, Virginia, tamén. Podes repetir onde podo ver online o dicionario galego? Sí, por suposto que sí. Podedes ver o dicionario de lingua galega, os que queirades en realidade, pero eu sempre recomendo os dous mesmos. Podedes poñer directamente no buscador do vosso ordenador Dicionario da Real Academia Galega, por exemplo, ou Dicionario RAG, que serían as siglas, non? Do Dicionario da Real Academia Galega. Aí tedes un dicionario que funciona moi ben, creo que é o dicionario máis usado por todas as persoas que consultan, que falan e que utilizan, non? O idioma galego, e senón, tamén tedes outras ferramentas lexicográficas, outros dicionarios, como poden ser o Portal das Palabras. Se poñedes directamente Portal das Palabras galego ou algo así, tamén podedes acceder a él. Despois, é certo que eu sempre falo destes dous, pero hai moitas outras ferramentas, igual que, por exemplo, se poñedes dicionario galego en Google, pois van vos a sair traductores como poden ser o Gaio, por exemplo, ou calquera outro traductor que tamén funciona ás veces como un pseudodicionario tamén. Entón, hai moitas ferramentas ao voso dispor. As máis mellores, se queredes, ou as máis utilizadas, Dicionario da Real Academia Galega, e o dicionario, digamos, oficial, o normativo, o que rexe, non? O que se rexe máis apegado ás normas do idioma galego, ou o Portal das Palabras directamente. Eu creo que non temos nada máis por aquí.
non? Así que creo que vamos pechar aquí pola tarde de hoxe. Lembrádevos de todas estas cousas que tedes colgadas na página web de Galicia Aberta para todas estas persoas que vos incorporades hoxe. Moitísimas grazas por volvernos a acompañar unha tarde máis e vémonos de novo o vindeiro martes. Ata logo!